parello do que sucede na sociedade. O Nadal, as interaccións sociais e familiares do Nadal supuxeron un incremento dos positivos tanto na sociedade en xeral como, por suposto, no sistema educativo. Despois dunhas semanas dun crecemento constante que levou a estar prácticamente chegando a 4.000 casos no conxunto da comunidade educativa, certo é que nos últimos 10-12 días aproximadamente tivemos un descenso progresivo, un descenso moi forte e constante que en certa medida fan reducir a incidencia que tuvo as celebracións do Nadal na comunidade educativa. É lógico, xa que estamos nun conxunto de poboación tremendamente elevado, prácticamente medio millón de persoas entran e salen todos os días na comunidade educativa, pero afortunadamente as últimas medidas implementadas polo Comité Clínico xunto coa reducción das interaccións sociales está levando a que os centros educativos sexan o que son, centros seguros, onde non hai, na inmensísima maioría dos casos, transmisión interna e onde os alumnos e todo o conxunto da comunidade está segura. Hai que dicir tamén que Galicia está nuns niveis de positivos comparativamente co resto de España ben situada. A media de España está aproximadamente en 1,4% da poboación que convive, das persoas que conviven do sistema educativo. En Galicia estamos no 0,6, prácticamente a metade da afección que ten España. Co cual só queda agradecer o gran traballo que está facendo a comunidade educativa, o seu conxunto, o profesorado, os equipos directivos, as familias e o alumnado, os nenos e as nenas, que se adaptaron moi ben ás medidas organizativas do anti-Covid, que foron moi disciplinados e que nos están dando un exemplo, en certa medida, tamén aos maiores. E agradecerllo e tamén facer un recordatorio. Os próximos días son os días de Entroido, os días de Carnaval, e eu pediría que extremásemos as medidas tanto no ámbito familiar como no ámbito social para que as interaccións sexan as menores posibles e para que o risco de contagio sexa o menor posible e non nos suceda como nos sucedeu no Nadal, onde no período vacacional houve un incremento dos intercambios, das interaccións sociais e supuxo un incremento dos casos no sistema educativo. A sensación xeralizada de medo, lógico, porque era a primeira vez que nos enfrentábamos a unha situación así. Hai que lembrar que no último trimestre do curso pasado o que se fixo foi suspender as clases. Ahora tivemos que convivir o desenvolvemento da actividade educativa cunha situación, cunha crisis pandémica. Afortunadamente, puxemos en marcha unha serie de medidas, algunhas complexas e duras da perspectiva organizativa, da perspectiva económica, sin ir máis lonxe. Houve que incrementar as plantillas de profesorado prácticamente en 2.300 novos profesores, co esforzo económico que se supón. Houve tamén que acondicionar moitos espacios dentro dos centros educativos, houve que cambiar rutinas, que cambiar horarios, que plantexar unha serie de normas que leva que os nenos tivesen menos interacción entre eles, medidas complexas, difíciles, económicamente dun coste moi elevado, pero afortunadamente as medidas que fomos implementando, reforzando os servicios de comedor, con protocolos específicos para comedor, para transporte escolar, para actividades extraescolares, en definitiva todo o traballo organizativo que se fixo, afortunadamente, gracias ao esforzo da comunidade educativa, tivo un resultado positivo. E eu creo que actualmente o conxunto da sociedade e o conxunto das persoas que interactuamos no sistema educativo estamos tranquilos. Obviamente, non existe o risco cero en ninguna faceta da vida, e menos nun sistema absolutamente aberto ás sociedades, onde, como xa dixen, todos os días entran e salen en torno a medio millón de persoas dos centros educativos.